Ola, que tal? Como cada xoves damoslle a benvida a unha nova edición de Informar. Iniciaremos o programa desta semana falándolles unha nova protesta dos naseiros de Ribeira, que convocaron unha manifestación ás portas da Delegación Comarcal de Mar. Falaremos tamén dun novo operativo contra o furtivismo que se saldou con máis dun 100 de kilos de percebe decomisados. E falaremos tamén dos labores de limpeza de bancos marisqueiros que se veñen de iniciar na confraría de Noia. Todos estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428. Nova movilización dos polbeiros de Ribeira que se concentraron ás portas da Delegación Comarcal de Mar. Esta protesta constitúe o paso previo á multitudinaria manifestación convocada para o sábado, apoiada pola Federación Provincial de Confrarías da Coruña. 118 kilos de percebe comisado e 9 furtivos identificados. Este foi o saldo do operativo realizado polo Servizo de Gardacostas e da Garda Civil de Noia a instancias da Confraría de Pescadores de Porto do Son. Os mariscadores de Noia iniciaron as tarefas de limpeza de argazo do Banco Marisqueiro da Misela, coa finalidade de deixalo nas mellores condicións posibles e aumentar a súa produción de cara a vindeira campaña. Na primeira xornada retiraron do areal unhas 40 toneladas. Representantes da flota polbeira de Ribeira concentráronse esta semana ás portas da Delegación Comarcal do Mar para exixir a rectificación do Plan do Polvo. Este é o paso previo á manifestación multitudinaria convocada para este sábado, a que se prevé que asistan representantes de todas as confrarías da provincia da Coruña. A unha semana de que remate o período de veda, os polbeiros de Ribeira manteñen a súa postura de non saír a faenar baixo as directrices do Plan de Explotación do Polvo aprobado pola Consellería do Mar. A idea, consensuados con todas as cofradías da Coruña e algunha de Pontevedra, non temos pensado ir para o mar, non, hasta que se nos arregle o tema. Porque así non nos vale a pena ir ao mar, así é mellor coller todo e deixalo amarrado aí ou botalo nas rotondas. Impuestos suben, todo a pagar, seguros do barco, seguros da xente e tal, pero non nos é rentable. Non luchan eles, non buscan viabilidades para ternos unha estabilidade de precios. Os precios cada ano van decaendo, non toman medidas de ir porque vais ao pulpo, porque tamén nos invaden mercados de fora, e sin embargo ese pulpo que ven de fora leva os nosos nombres e apellidos, pulpo de las Rías, que poñan pulpo portugués ou marroquí ou senegalés, o que sea, pero non están nos invadindo, están aproveitando a coyuntura de que esteamos nós parados para cada vez entrar máis pulpo de fora. Entón o noso pulpo, cas formas a que queren facer, non nos é rentable, non ganamos máis que para gastos. E a xente tamén ten que levar para subsistir as súas familias. Para amosar o seu descontento, concentráronse ás portas da Delegación de Mar en Ribeira, onde lle transmitiron ao delegado comarcal o malestar existente entre o sector. Nós estivemos falando co delegado comarcal aquí arriba tamén, e xa sabía de antemano as reivindicacións que nos facíamos, dixemos xa outra vez, e bueno, le iba a comunicar aos seus superiores, á Consellería, o que estábamos reivindicando, e bueno, pues a ver que sucede agora, non? Trátase do paso previo á manifestación prevista para este sábado en Ribeira, a que acudirán compañeiros de toda a provincia e mesmo de confrarías de Pontevedra, que se opoñen tamén ao plan. Este é un principio, porque nós sábado é que temos pensado facer acompañado de outros puertos que tamén están na mesma postura, isto da Federación da Coruña, dos puertos que reivindicámonos por eso, non? Sin embargo, tamén hai puertos, incluso na Federación de Pontevedra, que están tamén afectados, e puertos importantes de pulpeiros, como é Bueu, que tamén van en contra destas normativas que se queren facer.
Cambados, Grove, eses tamén están apoiándonos a Ribeira. O sector pide especificamente a retirada de algúns puntos referidos ao réxime de calamento e identificación das nasas. Dentro da nosa comunidade autónoma non podemos concebir que desde Ribadeo hasta o Cabo Corrubedo que sí que llas deixar caladas, e desde Corrubedo hasta Sinlleiro que non deixan as nasas caladas, e sin embargo dentro da zona de Pontevedra como é Sinlleiro hasta a Guardia sí deixan tamén as nasas caladas, o sea que nós queremos como nós pertenecientes á Federación da Coruña temos que ter a mesma forma de pescar cos outros puertos, non? Do norte. Nós temos unha costa peligrosa, temos que traballar, vamos, como toda a Coruña, non? Temos que deixar as nasas no mar, porque, por exemplo, se este ano non tuveramos as nasas no mar, xa non iríamos ao mar ningún día. Porque, venos, un inverno así malo como este, non iríamos nunca para o mar. Despois a conselleira di que non aparecen os kilos na lonja, é normal que non aparecen, se non vamos traballar como van a aparecer os kilos. O tema do presidente das nasas é outro disparate, que, vamos ter que levar 500 libretas para o mar para ter todo apuntado, a ver que nasa nos falta, que nasa non nos falta, cal é a casea que ten o número 1 e cal é a casea que todo ao revés. Temos un porcentaje de pescas casual ou accesoria, que vamos, que collemos 2 concas, 2 mariolas e 2 kilos de nécora e xa estamos multados. O sea, eu non sei se a consellería o que nos quere multar, que nos multe xa desde a casa xa, que non vayamos a ningún sitio. Alegan a escasa rendibilidade e os riscos en materia de seguridade como principais razóns para que se rectifiquen. Algo no que a consellería non está disposta a ceder, aínda que se o fixo en algúns puntos como a porcentaxe de capturas accidentais. Na última reunión que tivemos na consellería o martes, foi que se non incrementabase un 5% máis en 4 peixes no porcentaje das capturas accidentales, pero no resto de etiquetado das nasas, e máis do régimen de calamento de nasas e iso, o plan que seguía avante igual, non? Non entenden por que non se mantén o plan do pasado ano ou por que non se aplica unha norma xeral para toda Galicia. Si eles nos queren dividir, pois que fagan un plan para todos o mismo, que non hubo máis pulpo de Currubedo para norte, ao contrario, ainda hubo máis pulpo de Currubedo para sur e ainda é onde máis os apretan, por que motivo? Para todos o mismo, non por parroquias, nós somos gallegos o mismo, e incluso, mira, nós somos da Coruña, cando foi da votación de votar na Coruña, na Federación da Coruña, fomos votar, hubo unha maioría en que non se queríase un mes de veda, e que se quería, que non se quería este plan que les poñían. Entonces, unha maioría na Federación da Coruña, entonces, eles, por que motivo pesca, puso un mes e medio? Por que motivo? Porque nun mes quería a maioría, tanto a norte como a sur, tanto a Federación de Pontevedra como a de Coruña. Querían todos un mes, debido ao mal tempo que hubo este ano. Pesca se lle sumou medio mes máis. E agora a nós exclúyenos, porque nós agora non somos, xa non sabemos se somos da provincia de Coruña, se da provincia de Pontevedra, porque temos voto na da Coruña. Na da Coruña xa nos parten de Currubedo para norte, entonces na de Pontevedra non podemos votar, pero témonos que acoller ao que digan os de Pontevedra. Esta entenden que discrimina a flotas como a de Ribeira, con máis dun 100 de embarcacións dedicadas ao polvo. En Palmeira son 8 e na Pobra 7 os barcos que se verán afectados por este plan. Non moitas, Palmeira temos poucas embarcacións, temos 8 embarcacións solas, pero bueno, estamos faenando sempre nas mesmas aguas que os de aquí, que os compañeros de Ribeira todos. Non vemos viable este plan que se nos está intentando meter e impoñer por parte da Consellería de Pesca. Quer dicir que a maioría dos mariñeiros e de todas as cofradías da parte norte non queren este plan, entón non estamos dispostos a traballar nestas condicións. Unha que xa non somos capaces nin podemos. Nós temos 7 embarcacións con permiso de explotación para polvo, hai 3 ou 4 que son as que van por temporadas, dependendo do tipo de arte que estea aberta ou especie, mellor dito, e bueno, pois afectanos a todos en general, porque hai que darse de conta que o que lle afecta ao polvo ou o que lle afecta ao marisqueo afecta ya toda a pesca artesanal. Hai que darse de conta que dúas das patas fundamentales da pesca artesanal son a pesca do polvo e, neste caso, o marisqueo, a flote.
Polo tanto, aquí o que hai que ser é realistas e darse de conta de que o que non se pode pretender é legislar sin ter en conta para nada en absoluto o sector, mas ao mesmo tempo con medidas que son total e absolutamente lesivas para os intereses de todos e cada un da xente que se dedica ao polvo. Menos, pero igual de decididos a chegar ata onde faga falla para evitar a aplicación dun plan que din suporá a ruína da flota artesanal. Pola súa banda, a Consellería do Mar xustifica o réxime de calamento das nasas, xa que nos anos 2011 e 2012 mantívose un distinto para a ría de Arousa respecto do resto das rías baixas, a petición do propio sector, especialmente da Confraría de Ribeira. Din que os resultados acadados con este cambio, unidos á falla de responsabilidade demostrada polo sector na preservación dun recurso tan importante como o polvo, fixeron que a Consellería tomase a decisión de voltar ao réxime de calamento que se viña empregando dende sempre. A Administración entende que este sistema favorece a sustentabilidade do recurso e facilita os labores de vixilancia e control. O Servizo de Gardacostas e a Garda Civil de Noia desenvolveron un novo operativo contra o furtivismo en Porto do Son. En total identificáronse a 9 furtivos e comisáronse 118 kilos de percebe. O operativo tiña lugar ao redor das 8 da tarde. A esa hora, os vixilantes da Confraría sonense decatáronse da presenza de varios furtivos extraendo percebe ilegal nunha zona actualmente pechada, en Camaño, coñecida como a Mouca. A pesar de requerirlle en varias ocasións que depuxeran a súa actividade e devolveran o marisco ao mar, estes negáronse, polo que decidiron alertar ao Servizo de Gardacostas e a Garda Civil de Noia. Ao detectar a presencia dos percebeiros e dos vigilantes, os vigilantes estuveran con eles, o que fixeron foi atravesar polo medio do monte. Entonces fixémoslle un seguimento, como pudemos, e vimos como se marchábamos por aquí e outros por alá, cambiáronse de roupas, porque tamén iban con traxes de neopreno, e despois solicitamos a presencia de gardacostas e ao final da Garda Civil de Noia. Despois estuvemos buscando por ali polo monte e detectamos que encontramos, mellor dito, 9 sacos de percebe, 2 bolsas e unha mochila que estaban ali nun lugar. En total arroxaron un peso de 118,5 kilos. Eran 9 os furtivos, 4 deles foron identificados pola Garda Civil e algúns xa reconocían os nosos vigilantes porque algún deles xa é reincidente, xa foi localizado. Son da zona de Muxía e de Cee. O patrón maior sonense sinalou que a actitude dos furtivos foi en todo momento belixerante. Segundo el, trátase de bandas organizadas que operan sen ningunha impunidade. Por esta razón, fai un chamamento á Administración para que o furtivismo sexa recoñecido como delito. Eu considero que sí que son, porque é un grupo de 9 personas, veñen en varios coches, a forma de escapar, agachan o produto, cámbianse, non sei se realizan contravigilancias, o sea que sí, non sei se bandas, pero grupos e organizados sí que son. E aproveito tamén para facer un chamamento público para que de unha vez por todas se recoñeza o furtivismo como un delito, porque a verdad é que non é que sean furtivos, é que son verdadeiros delincuentes e como tales débense de tratar. Grupos, bandas organizadas, entonces pois é o mellor que nos pode pasar, porque de seguir así non sei a donde pode levarnos todo isto, porque se campan totalmente as súas anchas, supoñendo que na maior parte dos casos sean insolventes, é de supoñer, e entonces, pues bueno, de unha vez por todas que se lle dé o trato de delito. Na actualidade, o Pósito sonense dispón únicamente de 2 vixilantes contratados todo o ano, persoal insuficiente para controlar todo o litoral que lles corresponde. A Confraría de Noia iniciou os labores de limpeza no Banco Marisqueiro da Misela co obxectivo de aumentar a súa produtividade de cara á próxima campaña. Na primeira xornada na que participaron 70 mariscadores, retiráronse 40 toneladas de argazo. A Confraría noiesa veuse obrigada a iniciar esta semana os traballos de limpeza en varias concesións debido á proliferación do argazo.
Axudados de varios tractores, os mariscadores van recollendo o denso manto verde do areal, que impide que a cría respire. Sí, temos que aquí hai moito berberecho, e máis agora está desobando todo o berberecho, e a larva, cando se fai semente, non ten onde penetrar na area, porque todo é alga, incluso cheira o terreno por debaixo, e asfixia o marisco, e hai moito berberecho de 20 milímetros e de 30 tamén ainda do ano pasado, e se non vimos a quitalo entre todas as mulleres e a máquina que temos e os tractores, pois isto que é como casi 2 campos de fútbol, pois asfixiaba todo, porque prolifera moito o verdello, as algas dentro dun mes ainda hai máis. Ahora mesmo estamos quitando, nós chamamos de verdello, é alga, iso é. Estamos rastrillando, poñendo moreas, despois baixámonos no trator e vamos levando por aí afora a unha finca que nos queira, para aí, que eu quero moitas fincas, así. É, claro, isto hai moito, hai que limpiarlo, porque senón pudre por debaixo, pudre. Si, o marisco pudre por debaixo, a veces que sai, vai estar algún pudrido por debaixo tamén. Si, hai moito, está moi gordo e asfixia o marisco que está no fondo. Hai que sacalo xa. Si, hai que sacalo, porque senón o debaixo morre, a non respirar, morre. Estamos quitando por culpa de que a criña, e este ano parece ser que temos moita cría debaixo deste verdello, e vamos quitalo todo para que a cría poida respirar como é debido e ter unha boa campaña. A ver. Nas tarefas de limpeza participaron uns 70 mariscadores de a pé, que conseguiron retirar unhas 40 toneladas de argazo. Nos próximos días irase sumando máis persoal. Segundo nos explicou o propio patrón maior Santiago Cruz, os traballos volverán a repetirse novamente dentro de 15 días, coa finalidade de garantir a produtividade destes bancos marisqueiros. Hoxe viñaron sobre 70 mariscadoras e mañán a ver se veñen sobre 100 máis. Vamos a alquilar un tractor máis, porque non damos abasto, así hoxe quitamos a mitad das algas, mañán quitar a outra mitad, igual dentro de 15 días ou 20, a repetir a operación, porque, vai outra vez crecer o verdello e ven de fora, temos que estar atentos a facer estes traballos no verán, para que ter unha boa campaña en outubro, non? Hai moita larva tamén pequeniña xa, as perspectivas son boas, ojalá que sea boa campaña en outubro, non? Esta zona da Misela e os Cuncheiros é moi produtiva, fundamentalmente en especies como o berberecho e a ameixa fina xapónica. Más ben é esta, porque hubo hai unha semana mal tempo e o que na zona da flote limpiou casi todo. Agora dentro de 15 días aproximadamente, que nos falta aí un papel do motor do barco do novo, vai empezar tamén a traballar a flote a pé, e vamos a adiantar máis, non? Pero agora, como digo, mañán vamos a andar en esta zona toda porque é moi extensa, para que non asfixie todo o marisco, senón, esta zona do Cuncheiro e algo a Misela dá moita produción e, hoxe calculamos que habemos de quitar unhas 40 toneladas de algas de verdello e mañán outras tantas, non baixar a guardia porque agora é cando ven todo de sobe no verán. Que especies hai aquí? Máis ben berberecho? Aquí hai máis ben berberecho, ameixa japónica unha pouca e fina hai bastante tamén, pero sobre todo berberecho. Si, hai que limpiar, para garantizar a campaña hai que limpiar todo, senón isto é unha extensión moi amplia e máis onde se quita moito produto de berberecho e ameixa fina sobre todo, e temos que limpiala seguido. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428. Outes acollerá entre o 11 e o 14 de xullo a 11ª edición do Encontro Internacional de Embarcacións Tradicionais, un evento que terá lugar no Porto do Freixo, polo que se vende asinar un convenio con Portos de Galicia para que todas as actividades se desenvolvan en condicións de seguridade. 150 barcos participarán no 11º Encontro de Embarcacións Tradicionais que se celebrará entre o 11 e o 14 de xullo no Porto do Freixo. Organizar un evento destos estamos falando de que require máis dun ano. Estamos falando de 150 embarcacións, de 700 tripulantes e de uns 25.000 visitantes. Toda a infraestructura e a logística que isto require, pois é un traballo enorme que hai que facer primeiro dende aquí. En segundo lugar, quero dar as gracias ao Concello, porque o Concello, por unanimidade,
de todos os seus membros, apoiou solicitar o encontro de embarcacións tradicionais e, polo tanto, hai que decir que todos os grupos, pero sobre todo encabezados polo alcalde, estuveron en todo momento traballando para que o encontro viñera para aquí diante das administracións. Foi o noso principal valedor. E, como non, a Portos de Galicia, porque, evidentemente, digamos que o encontro donde vai empezar temos os tripulantes, pero todos os tripulantes temos que darlle unha atención. Falamos de 150 embarcacións. Esas 150 embarcacións necesitamos un espazo onde ubicalas. A estas alturas, a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial e a Asociación Terra de Outes, ambos os dous organizadores do evento, xa teñen case todo a punto. O uso das instalacións portuarias quedará regulado mediante o convenio asinado co presidente de Portos de Galicia. E non só por mar, senón tamén por terra, xa que como actividades paralelas o encontro desenvolveránse obradoiros, concertos e recitais. É moi complexo, pero a cousa está marchando ben, sobre todo pola a colaboración en todos os sentidos, non? Tanto institucional, neste caso o presidente de Portos de Galicia presta a súa colaboración, como do resto das institucións, da alcaldía, por suposto, do Concello de Outes, de todos os grupos, e da Xunta de Galicia, das distintas consellerías, e tamén da participación ciudadá. Necesitamos conseguir voluntarios porque necesitamos, digamos, moita man de obra gratis para montar as distintas cousas. O pobo de Outes, todas as asociacións de Outes, desde o principio estuveron encantadas con este proxecto, porque é un proxecto que ilusiona, non? A xente fala de que van vir aquí máis de 100 embarcacións de vela, e iso xa lle encanta, pero aparellado a iso, xa explicou Víctor, pois hai desde música, recitais de poesía, obradoiros. Entón é un proxecto que para nós é grande, pero para a Terra de Outes, pero ca colaboración que estamos tendo, pois eu creo que imos ser quen de que a cousa vai adiante. A Administración Autonómica ratifica unha vez máis a súa aposta pola cultura mariñeira, que ademais do seu carácter tradicional, suporá un factor de dinamización económica e de creación de riqueza. Isto, aparte de asinar un convenio, como acabamos de facer, é tamén a reafirmación da aposta do ente público Portos de Galicia, da Consellería do Medio Rural e do Mar, pola cultura marítima, e a reafirmación de que traballamos e seguiremos traballando por promocionar esa parte tan importante da cultura marítima, esa parte tan importante que decía antes de identidade de Galicia, desta Galicia litoral, pero tamén dunha identidade que supón postos de traballo, supón promoción, supón, estou seguro que tamén ten unha parte necesariamente importante, se aquí se quere entender, eu supoño que sí, desde o punto de vista turístico, porque isto é un evento dunha zona certamente destacada e vai a resultar como corresponden estas datas, esas datas do próximo mes, do 11 ao 14 do mes de xullo. Pola súa banda, o alcalde de Outes expresou o reto que supón acoller un encontro desta magnitude, que habitualmente se ven celebrando na Ría da Arousa. Sen embargo, hai 4 anos desenvolveuse en Muros e os bons resultados fixeron que a organización volvese a decantarse por esta ría. Ainda que non é hoxe a presentación do evento, pero sí que é a materialización dun importante convenio, porque é a estructura portuaria que vai ser escenario do mesmo, que vamos a seguir traballando, se non é encontros, e noutro tipo de actividades, porque nos gusta o carácter medioambiental, ecolóxico, lúdico e, sobre todo, de repaso da cultura tradicional, algo que non damos importancia e que ten unha gran validez. O porto de Pedras Negras, en San Vicente do Mar, no Grove, izou 2 bandeiras, a azul e a Q de calidade. Véñense sumar aos 6 distintivos cos que xa conta o Concello Meco. Trala a entrega o pasado venres en Arteixo das 128 bandeiras azuis que lucirán este verán as praias galegas e as 17 que lucirán os portos e clubs náuticos, o Club Náutico de San Vicente do Mar no Porto de Pedras Negras no Grove izaba esa mesma tarde os seus propios marchamos de calidade. A súa bandeira azul é a da Q de calidade. Para nosotros el obtener estas 2 banderas
La verdad es que es la representación del esfuerzo que llevamos haciendo ya desde hace los últimos años. Hemos hecho un esfuerzo importante por mejorar nuestras instalaciones, por ser un poquito más consecuentes con la protección del medio ambiente. Yo creo que es lo más indicativo de que es así el haber sido receptores, el haber sido galardonados con estas dos banderas. Para nosotros, digamos que con esto aportamos pues nuestro pequeño apoyo a mejorar pues la excelencia de lo que es la costa. Yo creo que con el apoyo que hemos tenido de la administración local, aquí está conmigo el alcalde del Grove, y también de la administración autonómica, hemos podido llegar a conseguirlas. Es la cuarta bandera azul consecutiva que conseguimos, la quinta de la historia de nuestro club y la primera que conseguimos de la Q de calidad. Con lo cual, una satisfacción enorme de poder tener estas instalaciones que puedan contribuir a mejorar el turismo en nuestro país, en nuestra provincia. Esta instalación é unha das instalacións punteiras en Galicia con estos distintivos, con un distintivo como é a Q de calidad, que hai das 15 que hai en portos deportivos españoles, hai 8 en Galicia, hai máis que no resto de España. E a bandeira azul, pois, por suposto, tamén de todos é coñecida que outro galardón de primeirísimo nivel. Eso que implica? Pois implica que estamos en presencia dunha instalación magnífica, dunha instalación cun prestixio xustamente ganado, e que a todo ese prestixio gañado durante anos, e que moito delo todo ten que ver as sucesivas xuntas directivas, incluso, por suposto, esta etapa magnífica que encabeza Ulises Bértolo. Pero quero dicir que despois de todo eso, pois estamos en presencia de instalacións de primeirísimo nivel europeo, que tanto desde Portos de Galicia como desde Turismo de Galicia estamos tratando de seguir promocionando a todos os niveles, por suposto nacional, pero tamén internacional. Son un sinónimo de calidade en todos os ámbitos, e iso é algo que debemos traballar, preservar e insistir nelo. E decir únicamente que estas bandeiras que agora se van a izar non van a ser orfas, porque nos próximos días tamén nas praias do Grove van a lucir 6 máis, 3 que se van a ver desde aquí, que van a embellecer o que é a orilla sur do noso municipio, dando cara pois a ría de Pontevedra e o Parque Nacional das Illas Atlánticas, e outras 3 cara a orilla norte, abrazando a ría e o mar de Arousa. É que a calidade sempre foi o leitmotiv deste pequeno porto náutico de 130 amarres, que complementa a súa dimensión cunha coidada atención ao cliente. Yo creo que aquí lo que más se valora es la calidad del servicio que prestamos. Creemos que estamos muy atentos a la gente que viene, tanto desde que amarran sus embarcaciones. Tenemos una marinería preparada para poder incluso pues comunicarse en diferentes idiomas. Tenemos muchos gente de tránsito que viene de fuera, y evidentemente creo que eso ya es un punto importante. Aparte de eso, el poder ofertarles servicios propios de estancia, o comunicarles con servicios que pueden estar prestando otras empresas colaboradas del náutico, es decir, una coordinación perfecta también con hostelería, y darles un servicio integral y una formación completa desde que ya pisan tierra hasta que se marcha. Esta aposta polo turismo diferenciado e de calidade supoñen unha das principais garantías para a fidelización de clientes, segundo apuntan tamén dende a Secretaría Xeral de Turismo da Xunta de Galicia. Creo que o Grove e todos os vecinos e as veciñas do Grove, xunto co Club Náutico, pois están a facer o esforzo máximo posible para distinguirse, para diferenciarse e axudar a que Galicia pois tamén se distinga e que podan elexirnos os demais como destino mellor, diferenciado, e que a xente, despois de probalo unha vez, volve a repetir. Con estas novas bandeiras, o Club Náutico de San Vicente do Mar prepárase para a temporada de verán, cando albergará dúcias de visitantes e tamén destacadas probas náuticas, entre elas a espectacular regata das Illas Atlánticas de singradura internacional. La que más destacamos es la regata de barcos clásicos y de época que tenemos para los días 23, 24 y 25 de agosto, que realizamos con ayuda de la Administración, también nuevamente del Ayuntamiento del Grove, que nos apoya desde hace tiempo, desde que empezamos ya con esta regata. Es
es una regata decana en Galicia, es una regata que este año se internacionaliza con la participación de una flota importante de barcos franceses y bueno, y esperamos que sea un gran éxito y que podamos consolidar en sucesivas ediciones este carácter internacional de la regata. Bueno, a mayores vamos a hacer también más cuestiones, por ejemplo, en participación con otros clubes náuticos como el Club de Portonovo en regata de cruceros y luego pues actividades en tierra para los socios y para la gente que se acerca a vernos, pues también vamos a hacer varias, una cuestión bastante variada, colaborar con el ayuntamiento también en la organización y con las entidades privadas de traineras que puedan existir y luego una regata propia de nuestro club, es decir, en total pues haremos 3-4 actividades de carácter náutico importantes. A excelencia do turismo meco ten o seu cumio na cualificación da Festa de Interese Nacional para a súa Festa do Marisco, co que este ano non poden pedir máis. O Concello e o Club Náutico de Ribeira seguen a ampliar a súa oferta deportiva co obxectivo de convertelo nunha estación náutica de referencia. Agora en xullo vaise iniciar a andaina do Club de Remo cunha escola de verán que pretende ter continuidade. A partir do 1 de xullo comezarán a impartirse as clases de remo en dúas quendas divididas por idades. Tratarase en principio dunha escola de verán, aínda que a intención é darlle continuidade cunha ampla programación ao longo de todo o ano, coa constitución dun club de remo, que poida comezar a competir e mesmo conformar unha traíña de cara aos próximos anos. Empezaríamos os lunes e mércores de 10:30 a 1:30 cos rapaces nacidos no 99, no 2000 e no 2001, e os martes e xoves mismo horario, pero rapaces e rapazas nacidos no 97 e no 98. Bueno, dicir tamén que darles gracias ao Club Náutico de Ribeira por prestar a súa colaboración xunto co Concello de Ribeira, que son xunto con nós os que van a dar inicio a este proxecto. E bueno, empezaremos no verán cunha escola de verán e a nos gustaría de cara logo ao inverno continuar como a formación de un club de remo, con formar os rapaces nas categorías bases, intentar competir tanto en bateles en trainerías e de cara a uns anos, porque non optar a ter unha trainera aquí en Ribeira, vamos. Dende o Concello pretenden ampliar a colaboración co Club Náutico ofertando novas modalidades deportivas como windsurf ou kayak de mar, todo dentro dun proxecto global para construir unha estación náutica de referencia na Ría de Arousa. Pois un dos nosos soños, das nosas inquedanzas era que ese Club Náutico sea un referente, máis de que todavía é, e poder formar unha gran estación náutica deportiva no que todos os deportes que se podan practicar na nosa ría en relación co mar, pois teñan unha base, teñan un epicentro pois nese náutico. Agora mesmo o deporte da vela está moi arraigado. Hoxe presentamos este clube de remo, oxalá podamos ir sacando novas divisións que si o presidente non me corrixe estarán baixo a coordinación de Enrique, como pode ser o windsurf, como pode ser o kayak de mar, etcétera, etcétera, etcétera. Non debemos esquecernos tamén da escola de vela tradicional que ali xa se ten tamén. Ademais da escola de remo, as persoas que desexen iniciarse neste deporte, independentemente da súa idade, poden dirixirse tanto ao Concello como ao Náutico, que se encargarán de deseñar actividades en función da demanda. Pois ata aquí o noso tempo dedicado ao mar por esta semana. Xa saben que estaremos de volta o vindeiro xoves, pero se queren volver a vernos de vez en cando, poden facelo a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Teñen unha cita o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428.